A Asociación de Comerciantes Zona Aberta de Vilagarcía volve a mostrar a súa cara máis solidaria. A agrupación, que acostuma levar a cabo numerosas iniciativas para fomentar o comercio local, volve de novo a pensar nos máis necesitados a través do deporte. O vindeiro día 24 de novembro celebrarán a súa oitava media maratón solidaria. Se llevará a cabo el 24 de noviembre a las 10:30 y este año la recaudación es para la Fundación Andrea y esperamos que la asistencia sea más o menos lo mismo que el año pasado. Es una actividad que la verdad que llevamos a cabo siempre con un placer importante, a mayores de que no es algo específico de comercio, pero sabemos que bueno, es una cosa que nos gusta mucho. O ano pasado participaron 500 corredores, obtendo unha recadación de 2500 euros. Este ano os cartos serán doados á Fundación Andrea, unha asociación que colabora cos nenos e nenas con enfermidades de longa duración. Damos apoio a los niños con enfermedades de larga duración, crónicas ou terminales de toda Galicia, vale? Tenemos ámbito nacional, pero nos concentramos más en la comunidad gallega, vale? Os participantes poden inscribirse a través de championchip.com. A inscripción ten un custo de 12 euros ata o 17 de novembro e do 18 ao 21 deste mes pasará a custar 15 ou 16 euros. O circuito parte de Atir e rematará na Praza da Segunda República despois de dar dúas voltas pola vila. Un percorrido cómodo para os corredores e fácil de seguir para o público. Que a xente poida facer as mellores marcas posibles, un circuito sen apenas problemas de orografía, con somentes dúas voltas, co cal tamén nos quitamos do medio o tema dos doblados. A proba conta co patrocinio de Sanitas e a colaboración do Concello de Vilagarcía. Siempre que la economía y la salud nos lo permita, intentaremos estar aquí. La verdad es que creo que es nuestro tercer año y, si es posible, intentaremos estar muchos más, más y me viendo el objetivo, ¿no?, de la media maratón. Dende a organización piden axuda a todos aqueles que queiran colaborar como voluntarios. Quen o desexe pode apuntarse achegándose ás instalacións de Zona Aberta ou chamando por teléfono.